O obxectivo da vitoria planea na terceira federación. Boiro e Noia regresan aos campos para sumar de 3. Mesma meta que perseguen Puebla e Cidade de Ribeira na preferente. A cita co fútbol segue en pé esta fin de semana. Como ven sendo habitual, os equipos da comarca que están a disputar a terceira federación saltarán ao verde coa idea de facerse cos 3 puntos. O Boiro precisaos para manterse na zona media alta da táboa e o Noia para abandonar os postos de descenso. O conxunto dirixido por José Tizón chega esta novena xornada ocupando o 8º lugar da clasificación e só 3 puntos por debaixo dos postos de promoción. A pasada fin de semana caeron pola mínima e con polémica no campo do Gran Peña e agora queren deixar eso atrás e volver a camiñar pola senda do triunfo. Regresan a Barraña con menos presión logo de sumar xa a súa primeira vitoria na casa, pero co objetivo claro ante un rival da entidade do Lugo B, sexto. Os lugueses encadean 2 semanas de tropezos e chegarán a Barraña logo de empatar a uns co Barco. O Boiro mídese este domingo ás 5 da tarde ao filial do Lugo, en Barraña. E un Noia en postos de descenso sairá a gañar ante os Somozas. Os noieses non atopan a súa mellor versión, polo que encadean 3 derrotas seguidas, o que os levou ao antepenúltimo posto da táboa. A pasada xornada caeron por 1-3 co Atlético Coruña Montañeros nun duelo marcado polos penaltis e agora visitan o feudo do segundo clasificado para intentar sair da zona de perigo. O Somozas está a firmar un gran arranque de temporada e suma 4 triunfos seguidos, o último a domicilio ante o Vilalbés. Mañá sábado os de Alberto Mariano teñen un encontro difícil, pero darano todo sobre o verde para levarse algo positivo do alcalde Manuel Candocia. O choque entre Somozas e o Noia comezará ás 5 da tarde. A preferente tamén disputa a súa novena xornada con encontros clave para os equipos barbanzáns. O Puebla volve á alta e espera facelo brindándolle unha nova alegría á súa afección. O conxunto adestrado por Chofri mídese ao Dumbría, 11º, e o fai nun bo momento de forma. A pasada xornada os pobrenses superaron nun partido moi serio ao Val de Narón, o que os levou a ocupar o 8º posto do Grupo 1 e a colocarse a 2 puntos da zona de promoción. O objetivo que queren alcanzar esta xornada. Pola súa banda o Dumbría ven de perder por 1-3 co Burela. Este domingo, ás 12 da mañá, regresa o fútbol á alta co duelo do Puebla e o Dumbría. E o Cidade de Ribeira ten unha gran oportunidade de coller distancia coa zona perigosa, de que saiu grazas ao triunfo da pasada xornada ante o Miño. Os branquiazuis agardan seguir polo camiño do triunfo despois dun inicio de temporada complicado polas lesións e as derrotas. Agora mesmo son 12º, aínda que só teñen un punto de marxe co descenso. Nesa complicada situación está o Sigüeiro, rival do Cidade de Ribeira, que agora mesmo penúltimo e chega á novena xornada coa recente derrota ante Órdenes. Cidade de Ribeira e Sigüeiro veránse as caras mañá sábado ás 5 da tarde no anexo da Feiteira.